nosa historia. Faremos logo espadas de papel cos almanaques e iremos campo aberto nunha loita que encherá de cadáveres de xornais as prazas, os rueiros e as congostras. Voltarás ou de outra volta ao teu aveiro para seres como antes eras, unha rula de néboa na solaina, malferida de penas e solpores. Mais olla, agarda, espreita, mira co teu ollar baldeiro esa vida que tes para aquí da morte, e na campía extensa sinte o derradeiro estalo dos foguetes pregoeiros da tua distancia. Regresa, escoita, algo anda a lle dar un novo senso ás camelias do pazo. Hai que chamar espiños as espadañas para que medren ceibes como noutrora. Escoita, digo, se é posible saber que senso pode ter o destino cando a raíz da nada medra por nós adentro. Ergues a tua voz de camposanto e fálame para que eu saiba da feble realidade da tua ausencia, do teu decir de liño áspero, de verdade que gardas nese secreto alén onde esmoreces. Procura no horizonte largacío sons novos que eu comprenda e fálame por toda a eternidade, fálanos ata que a nosa voz se confunda coa túa máis alá desta terra onde a morte quizais sexa o camiño á liberdade. Breve dedicado a ela como dunha vivencia do Pazo da Matanza. Pois que ves como a choiva e maina negras, a fraga dos meus sonos, ou dozura de cantigas nas airas, inxel, pura música fantasmal que así me chegas, ao abrigo do chal, na noite a cegas, vas vagando no pazo coa amargura de sentir lonxe xa a tua tenrura, de todo canto tocas ou te chegas. A morte é un mar sen volta que separa todo aquilo que fomos do que é nada, do desamor que a ausencia nos depara. Quen dera que da luz da nosa albada tan sequera co tempo nos quedara o teu brillar de silencio na xeada.